Comenzamos entón a orden do día, pleno ordinario, fin de novembro. Punto primeiro, aprobacións actas 11 e 12. A favor. O segundo é a moción do BNG para a creación de roteiros temáticos no Concello. Bueno, a iniciativa, como explicamos na comisión, é unha iniciativa que se leva facendo adiante en diversos concellos. Trátase de facer actividades complementarias para que sirvan de gancho para o turismo e para que tratar de provocar pois que o turismo se diversifique e abranga pois todos os espazos posíveis dentro do concello. Na actualidade, pois o Concello de Soutomaior é un concello que, tendo o patrimonio que ten, tendo pois un número importantísimo de visitas que temos cada ano, por exemplo, o Castelo, este ano superaránse as 30.000, pois en ocasións o que se nos traslada por parte do comercio local e o que nos mesmos percibimos é que moitas veces ese potencial turístico, ese potencial económico que teríamos aí non reverte pois no que serían as melloras desexáveis para a nosa economía. Polo tanto, trátase de que esas 300.000 visitantes, que por unha banda, 30.000 xa quixeramos que fosen 300.000, pois que visiten este concello, primeiro teñan actividades que permitan pois que non aconteza o que está a acontecer, que na maioría dos casos veñen nun autobús, nun coche particular, visiten o castelo e marchan sen que esas visitas teñan unha reversión económica, como decía, no concello, e que ademais poñamos en coñecemento pois do turismo en xeral, dos diversos axentes pois académicos, culturais, turísticos, etc., pois todo o potencial que ten o noso concello, potencial que temos a efectos de patrimonio etnográfico, cultural, patrimonio histórico, máis tamén como lugar onde temos unha alternativa hostaleira moi importante, un sector viticultor tamén moi importante, e que, igual que en moitos outros concellos, todo este potencial serve para crear riqueza, para que contribuir que a través do turismo os nosos negocios locais, as nosas empresas locais poidan ter beneficios, pois creemos que Soutomaior non pode nin debe ser menos e, polo tanto, debemos apostar por este tipo de iniciativas. O tema dos roteiros, lóxicamente, é unha máis das múltiples iniciativas que se poden levar adiante, máis veñen co aval de que funcionan. Funcionan en moitísimos concellos nos que se están a levar adiante. Funcionan tanto en termos académicos, no sentido de que provocan que un número moi importante de visitantes de centros escolares visiten, neste caso sería o Concello de Soutomaior, máis alá onde funcionan outros concellos, e permiten que todo ese potencial de visita espalle a marca Soutomaior, espalle a marca Arcade e contribúan a que se poñen coñecemento das súas familias, co cal funciona como un axente de publicidade importantísimo. Mais tamén, e por iso decidimos cando presentamos a iniciativa á comisión, pedimos que retirase o concepto escolares porque non se trata únicamente de facer roteiros escolares, senón que funcionen, insisto, como se fai en moitos outros concellos con moito éxito, como un axente que dinamice a economía local e que permitan a diferentes seccións culturais, a diferentes entidades turísticas, etc., darlle unha oferta de ocio para que todo este potencial que temos se poña en valor, para que todo este potencial que temos poida ser visitado e coñecido, e para que todo este potencial que temos revirta económicamente pois no comercio local e, en definitiva, en riqueza para as veciñas e veciños. Nos, polo tanto, con esta iniciativa, o que propoñemos ao grupo de goberno é sempre unha proposta en positivo que parta de que este pleno acorde a creación de roteiros temáticos no concello, que se oferten, que se publiciten asociacións, colectivos sociais, centros escolares, etc. Que se abra un período de presentación de proxectos, lóxicamente cada un destes roteiros, pois sendo temático ou tendo, digamos, un ámbito de acción, require pois un estudio rigoroso para que se poida ofertar e para que
digamos, poida ter o máximo beneficio para a veciñanza, entón que se abre unha etapa para que se presenten eses proxectos e que eses roteiros se poidan levar adiante e que se cree, polo tanto, unha comisión de seguimento para que se avalien eses proxectos e para que nesta iniciativa pois poidamos, entre todos, pois buscar todas as posibilidades para a veciñanza e mellorar, en definitiva, que eu creo que todos queremos, as condicións de vida da veciñanza e crear riqueza no Concello. Dicir que esta iniciativa no noso Concello comezou xa no 2015, na cal se mesturaban contidos relacionados coa cultura e o patrimonio entre Arcade e Soutomaior, xunto con outros de índole deportiva, como é a práctica do geocaching e como metodoloxía. A finalidade era de dinamizar a participación veciñal e poñer en valor os recursos naturais e patrimoniais, achegando a eles mediante unha actividade lúdica e deportiva, que nese momento estaba sendo moi demandada. Os motivos, polo tanto, por que se puxo en marcha este programa. Nese ano, no 2015, fixemos 2 percorridos, un en Soutomaior, que discorría a carón do río Oitabén, e outro en Arcade, na zona semiurbana. Dicir que as idades comprendidas foron entre os 5 e os 62 anos, o cal abrangue pois, toda a nosa poboación. Tendo en conta eses aspectos, no ano 2016 e 2017, ponse en marcha un programa similar, pero máis completo e adaptado ás novas necesidades e demandas, tentando poñer en valor lugares e recursos do municipio que son menos coñecidos, pero que teñen unha gran importancia, xa sexa polo seu valor medioambiental ou cultural. Co cal, cada roteiro que se está facendo xa no Concello mestura diferentes contidos e sempre hai un fío conductor que son os obxectivos do programa, e a partir de aí vanse deseñando os novos roteiros tendo en conta pois a época do ano, a climatoloxía, o estado do percorrido. E dicir tamén que os roteiros do noso Concello inclúen diferentes actividades, pois fanse cadernos de campo, xeolocalización, códigos QR, que ata agora non coñecemos outro Concello que se estivera facendo roteiros con códigos QR. Nos non o coñecemos por agora. O número de prazas era sempre entre 20 e 25 persoas, pero varía tamén en función do roteiro, porque o que se pretende que sexa unha actividade non masificada, senón onde haxe interacción entre as persoas que participan e a monitora para que poidan facer preguntas e gozar da actividade en si mesma. Dicir tamén que as actividades hasta agora estábanse facendo a nivel presencial para inscribirse e onde o mes de novembro pois xa temos un novo avance, se que xa se poden facer en liña. No 2016 fixemos pois varios roteiros, o roteiro da fervenza do inferno, o roteiro dos Moiños, que se repetiu 2 veces, o roteiro do Monzón, un roteiro de película, en xuño do 2016, en novembro do 2016 os vellos camiños da Montesiña, donde, bueno, pois a partir da praia fluvial da Xunqueira, pois sendeiros a carón do Verdugo, sendeiros pola zona baixa de Saramagoso. No 2017 fixos un roteiro con Sarbol Salgado. Neste roteiro achegámonos tamén ao mar, a actividades tamén de índole medioambiental, pois cuidado das nosas praias, os efectos que teñen os plásticos, que repetiuse 2 veces polo grande demanda que ten as actividades dos roteiros no noso Concello. Volveuse a facer tamén outras 2 veces a fervenza do inferno, no abril e marzo de 2017 outra ollada a Peneda, en maio de 2017 os recunchos de Aranza, no xuño de 2017 polas sendas da pesca, e o último que fixemos este ano foi o 12 de novembro de 2017 a enerxía da auga. Pois neste roteiro, pois iso, camiñamos ao longo do río Verdugo, gozando da vegetación, e o fío conductor foi a central hidroeléctrica. Dicir que, como vos poñedes na moción para presentar proxectos, pois nós sempre que facemos un roteiro mandamos unha quixa ao final, donde todos os nosos participantes pois tamén propoñen novas rutas, novos roteiros, e que incluso hai xente que está presentando novos percorridos abaixo na oficina, na OMIS. Entonces, nós non vamos a votar a favor dunha moción cando xa estamos facendo do 2015 pois, roteiros temáticos no noso Concello, tanto en Arcade como en Soutomaior. Sorprende porque non sei se sequera vos molestastes en ler a iniciativa. É dicir, que estásme falando dunha cousa que é absolutamente o contrario do que te estou dicindo. Claro que se fan iniciativas culturais, pode haber algunha iniciativa cultural,
Pero non ten nada que ver co que estamos presentando, Cantas desas iniciativas están nas axencias de viaxes que van, por exemplo, cos turistas do Castelo de Soutomaior? Cantas están nas xeras dos cruceiros para que veñen aquí e marchan? Cantas deses 30.000 turistas que veñen aquí e ofreces, cando van ao Castelo, iniciativas dese tipo? Cantas teñen packs con comidas, por exemplo, nos restaurantes na hostelería local? É que estamos falando de outras cousas. E o que estades utilizando é directamente algunha actividade que se está facendo para, non se sabe moi ben por qué, votar en contra disto. Nada que ver. Nada que ver, que nin vos molestastes en ver o que fue a noción, É dicir, un poquinho de a cuestión do que se pide, cando hai unha iniciativa deste tipo, son actividades temáticas complementarias para canalizar todo ese turismo que temos e incluso que sirvan para atraer a máis. E vos estareme dicindo, actividades escolares. Non, Hai, non son escolares. Actividades escolares, se me permites acabar, que se poden ofertar a dúcias de centros escolares de outros concellos, como se fai en concellos de moi diferente tipo, para que poidan ir visitar, por exemplo, a Illa de San Simón, para que poidan facer noutros concellos, ou para que poidan visitar centros de todo o país, o Castelo de Soutomaior, e que se espalle a marca Soutomaior, e que despois poidan ter actividades para que as súas familias poidan vir aquí e deixar cartos no concello. Pero que están falando de cousas distintas. E, se me permites, complementarias. Onde está a contradición? É sorprendente, que votedes en contra dunha iniciativa deste tipo. O que pasa é que o problema non é ese. O problema é, sistemáticamente, calquer tipo de iniciativa que veña do BNG, hai que pasarlle o rodero. Ese é o debate de fondo. En todo caso, eu insisto vos na cuestión das preguntas. En que axencia de viaxes están colocadas esas iniciativas? Porque eu quero ir a contratalas. Eu quero ir a unha axencia de viaxes como se propón nesta iniciativa e quero contratar unha viaxe turística ao Castelo de Soutomaior. Quero ir a asociacións culturais de todo o país, quero que me digades a que centros de ensino de todo o país se están enviando esas actividades. Dime a que centro de ensino están enviadas. A que centro de ensino se envían? Quero, ben, é dicir, pero que se trata de traer turismo, riqueza para os veciños. Trátase que por todo o país se ofrezan. Trátase que haya proxectos, por exemplo, de figuras como hai o Roteiro Castelao, o Roteiro San Manuel Pintos, nos concellos onde se gobernan, que atraen a centos de persoas cada ano aos concellos. Centos de persoas que van ali, consumen ali, crean riqueza ali. Diso se trata. E vos me dices que facedes actividades de geocaching con códigos QR. Bueno, home, pois ben, vale. Ben, está ben. Se a min me parece estupendo ese tipo de iniciativas. Estou dicindo que me parece estupendo esas iniciativas. Ben, un código QR, descarga un app, iso... A ver, trátase de crear riqueza. Trátase que eses 30.000 turistas que veñen aquí non veñan no autobús, baixen ao castelo e marchen sin deixar un pataco para os comercios locais da nosa veciñanza. Trátase de canalizar todo iso, como no seu momento propuximos a canalización do turismo, do potencial turístico que temos tamén no Camiño de Santiago. E vos estáis me contestando con algo que é fantástico, que se fan outro tipo de actividades, ou faltaría que algunha cousiña teredes que facer. O meu xuizo, bastante pobres, por certo, en moitos casos. Pero bueno, é unha cuestión de opinión. Pero en todo caso, por favor, que pasa? Que non vamos a ter en niunha só axencia de viaxes colocadas proxectos que poden ser interesantísimas que se fan en dúcias de concellos e que se fan con moito éxito. Vamos ter que seguir vendo como cruceiros enteiros veñen aquí ao Castelo de Soutomaior, coa xente cunha visita ao Castelo, veñen e marchan e non viramos un pataco. Cando teríamos dúcias de alternativas para ofertar. Bueno, pois... teredes que explicarlle aos comerciantes locais. Desde logo, creo que a quen lle debedes explicar, porque todas esas visitas veñen ao castelo e marchan. Nos, lóxicamente, a nosa proposta é en positivo, a nosa proposta é tratar de chegar a acordos, e de verdade, instovos a que cambiades de actitude. Creo que entre todos podemos construir esa actitude de pasar o rolo, e que calquer tipo de iniciativa, por non haber feito de ser do BNG, pois esa, bueno, pois creo que non é positiva para os veciños, e ademais creo que é todo caso, cando se presentan cuestións en positivo, constructivas, para mellorar o concello,
pois cando menos molestarse en na comisión facer unha pregunta, se non se entende. É que tivemos unha comisión para tratar isto. E agora contestades con algo que non ten que ver, a comisión, como un trámite. Ni sequera lemos as cousas, ya traballamos. Vimos aquí, en 5 minutos damoslle para diante a todo. E non facemos as preguntas de que hai, que iniciativas hai, que se pode mellorar, que non. E agora vimos dando unha resposta que non ten nada que ver con... En fin, insisto, a proposta pode ser levar adiante sen sequera moito custo económico. A proposta funciona en moitísimos concellos, a proposta atrae turistas aos comercios locais e fai que moito do potencial que se este vendo poida revertir na riqueza do concello. Entón, bueno, cada quen terá que lidar coa súa responsabilidade ou coa súa irresponsabilidade neste caso. Digo que os nosos roteiros están publicitados tanto na nosa página web, que hai xente que vende o noso concello, xente que é de fora do concello, xente que se queda despois de facer os nosos roteiros no noso concello, xente que cando repetimos o concello volve dicir que xa o fixo cos seus familiares ou cos seus amigos, dicir que estes roteiros están publicitados tanto para as asociacións, para os centros escolares. Entonces, bueno, que ti digas que facer unha actividade con geocaching que é unha cousa así moi simple, dixeche facer unha actividade con geocaching ou QR, pois é unha actividade que se está fomentando en outros concellos e que no noso concello tamén non estamos facendo. Outras cousas son moi simples e moi mellorables, porque si o creo, e porque creo que hai moitísimo que facer nese eido, na actividade cultural, no tema das visitas, e creo que hai montañas de mellora. En todo caso, lóxicamente, nós temos outro proxecto diferente e temos un proxecto que consideramos, se o defendemos é porque o consideramos mellor. O que digo que me parece fantástico. Ahora, o que quero decir é que estes roteiros, que hai un roteiro anunciado nunha páxina web. Home, pois mira, se iso é toda a vosa iniciativa proactiva, se iso é todo o que sodes capaces de chegar a facer para atraer turistas a Soutomaior, pois sinto, pero creo que os veciños merecen un poquinho máis. Veña con unha proposta económica detrás, porque entre outras cousas estámonos botando algo que non sabemos se económicamente pode ser. De todas formas, eu quero felicitar desde logo a Fátima por os roteiros que ten organizados. Eu, desde logo, non desprecio ningún, porque parece que o desprecio hacia eses roteiros eu creo que teñen moitísima importancia, como ela vendí. Hai moita xente que se queda aquí no noso concello, e os restaurantes a ti dinche unha cousa, a min poden dicirme outra, da xente que ven ao castelo se queda moitísima xente no noso concello, non é verdad que a xente veña e se vai. Outro día a Diputación organizou un roteiro e efectivamente viñaron en autobús desde Pontevedra. Iso é o que non debemos facer, non debemos deixar que veñan cos seus propios medios. Iso sí é certo, porque vivimos ademais. Pero me parece ben que o fagan, ainda así me parece ben que o fagan, porque dan a conocer o noso concello. De todas formas, xa che digo, estamos abertos a calquer proposta, pero que sean propostas máis concretas. Co tema do rigor, eu en todo caso entendo que, xa que estaremos convidados á planificación dos orzamentos para facer esas propostas con dotación orzamentaria no foro que hai que facelo, que cando se fan os orzamentos. Entendo que se nos vai chamar, verdad? Para facelo na negociación dos orzamentos. Primeiro, non estamos tratando os presupostos. Perdón, non te interrumpín. Se me permite seguir, de verdade, que ti falaches en que ninguén te interrumpise, por favor, non te poñas nervioso, permíteme seguir. Pero permíteme seguir, de verdade, que non te interrumpín para nada. A ver, perdón, que permíteme continuar. Que ti falaches con absoluta... Tranquilo, con absoluta normalidade falaches. Ben, a cuestión é... Eu entendo que xa que se pide rigor, é dicir, que se pida dotacións orzamentarias, entendo que seremos convidados ao foro no que se debaten as dotacións orzamentarias. Porque senón estás incurrindo nunha contradicción. E a mí non me gusta que un alcalde incurra en contradiccións tan de libro. A mí non me des clases, Pero por favor, a ver, pero permíteme falar, de verdade. Permíteme falar. Pero permíteme falar, que non te interrumpí. Pero non me des clases do que debo facer eu que non. A ver, perdón. Fai o que creas que eu farei o que creo eu. Non te interrumpín, de verdade. Pero non te interrumpín, de verdade. É dicir, que unha persoa que veña a decir que hai que presentar modelos con rigor, ahora veña a decir que non hai que dar clases, pois aplíquenme o noso conto.
É que de verdade, que outra vez caes en contradiccións, de verdade. E a mí non me gusta que un alcalde caia en contradiccións tan de libro. O sea que, polo menos, e incluso cando penses os teus contraargumentos, pensámonos un pouquiño máis. A mí deixame pensar por min. É que, claro, é que... Pero non me interrumpas, por favor, que ti falaches claro, é que falaste solo, entonces non pode ser. Pero que eu non interrumpo. Non pode ser. É que eu non interrumpo. Vale, veña, O sigue. sea, falaches, é dicir, sigo. Pero que decir, eu, claro que penso que debes pensar, e nos presentamos o que creemos e o que podemos presentar. Polo tanto, antes de decirlle a ninguén que non dea clases, apliquémonos o conto. Porque despois resulta que igual alguén revisa o vídeo e ve que se está pedindo que non dé clases cando ves de facer un exercicio bastante peor. Entón, polo tanto, pensemos as cousiñas antes de decilas. Polo tanto, tema do rigor, por suposto, pero entendo e insisto, e aquí queda esta mantendida, e agardo que para poder presentar as propostas con dotación orzamentaria se nos permita estar cando estén relatando os orzamentos, estar nese foro. Así, polo menos, pois as cuestións e afirmacións que se digan poderían ter certa solvencia. Senón, honestamente, creo que non, bueno, pois, que non se adecúan á realidade e que non son máis que, bueno, que un fuxe. O tema de desprezos e iniciativas, ningún. Simplemente quero dicir que os consideramos que son mellorables. Todas as iniciativas que se fagan, algunhas que podemos gustarnos máis, que podemos compartir, pois mira, sí, bueno, adiante, bueno, ahora, creemos que son mellorables, e creemos que a nosa proposta aportaría, pois, moito este concello, e moitos comerciantes. E máis, estamos absolutamente convencidos de que se vota en contra, non pola proposta, sino por quen a presenta. É dicir, como leva pasando sistemáticamente. E por último, é dicir, claro que outro día veo un autobús da Deputación, non un, moitos venen, porque afortunadamente agora o castelo estáse poñendo en valor e hai iniciativas que atraen turistas con actividades, por certo, que teñen moitísimo éxito, fíxate se teñen éxito, que hasta algúns estrategias de publicitar, bueno, os perfiles nas redes sociais, sin decir, por certo, que a Deputación outra vez que vos esquece, vaya por Dios. Pero en todo caso, este tipo de iniciativas era fans. Antes, o que traíamos aquí era, pois, ese exército de imputados por corrupción a facer os cónclaves do PP. Pois mira, non. Agora o castelo é de todos. Antes era do PP. E parece que había que paralizar o concello para facer aquelas cuestións. Agora creo que afortunadamente estáse poñendo en valor, estáse facendo outras iniciativas. Entón eu creo que por aí tamén gañamos. É certo que se tamén por parte deste concello non estaría demais que eses dos autobuses se desen outras alternativas para facer aquí. E iso é o que pedimos, e iso é o que vos negades. Nada máis. Defendes tanto o noso comercio, a nosa hostelería e tal, dicirche que cando se celebraba ese acto que para ti era tan problemático, un acto no que abríamos todos os telediarios, que a ti che gusta tanto falar do turismo e che gusta falar tanto de que esteamos nos medios de comunicación. Bueno, pois ese día abría Soutomaior a imaxen do castelo, abría todos os telediarios. Iso é impagable. Iso é impagable. Iso é impagable. E despois moitísimos dos que viñan a ese acto se quedaban en Arcada a comer. Non hai máis que preguntarlle a moitos hosteleros do noso pueblo que bastante chafados quedaron con que ese acto non se celebra aquí. Pero que máis eu che digo máis, é que eu non digo que se seguira celebrando ese acto, é que ojalá se celebraran do voso partido e do PSOE e do Marea, e de que veñan todos aquí a conocernos, que veñan a ver o castelo, que moitos viñan por primeira vez. E polo tanto, eu creo que o castelo seguía sendo libre, seguía sendo aberto, seguía sendo público, e era un acto de un día, é dicir, que eu creo que era un acto de moita repercusión para este concello e moi importante para este concello. E, polo tanto, eu sigo defendendo de que é unha pena de que non se faga ese acto no noso concello, non? Porque economicamente era un acto que economicamente para este concello era moi importante, independientemente da ideoloxía política que teñamos cada un, que ojalá o BNG celebrar todas as súas convencións aquí neste concello, todas, porque algo quedaría. Donde hai xente, algo queda sempre.
Por lo tanto, hombre, eu creo que non, tampouco é cuestión de decir que vienen, que non sei que, hombre, bueno, seamos un pouco tamén, non sei, quer decir que nese sentido, o gallá, se puderan seguir celebrando moitos asos dos comezos, onde se metan 800, onde se metan 1000, onde se metan 500, me dá igual. Onde hai xente, algo queda sempre. Sí, pero unha contrarréplica, decir, simplemente queda decir, claro, lógicamente cando hai un cónclave dese tipo, sempre pode ser que algún comercio, algunha das persoas queden a comer, outras tamén marchaban fora, constame. En todo caso, a mí que sí, tamén reciben moitas queixas de moitos comercios, perdón, de moitos restaurantes, que como estaba o Concello absolutamente paralizado e sitiado, ni sequera a policía lle deixaba entrar nos seus negocios. Deso tamén hai, Sí, hai, vaya se os hai. Persoas que tiñen restaurantes, sí, porque estaban as carreteras cortadas e tendo cenas contratadas, comidas contratadas de varias persoas, tiveron que ver como se comían o pedido. É dicir, son cuestións que a veces están, en todo caso. Eu, con respecto a isto, esos son casos reais, de veciños nosos. O sea, non me estou inventando nada. É dicir, en todo caso, máis alá de caso, eu do que sí que teño máis dúbidas no de que iso fose publicidade para Soutomaior. Porque a verdade, cando temos publicidade asociada a palabras como Gürtel, Lezo, Campeón, todas estas cuestións, eu creo que a publicidade non era moi boa. É dicir, creo que cando no Castelo de Soutomaior estamos tendo cuestións con persoas, tantísimas persoas imputadas, uns casos, bueno, que eu creo que non son exemplo para nada, pois, bueno, creo que preferiría este tipo de actividades que se fan agora. De verdade, prefiro. Creo que estas sí que lle dan unha publicidade moito máis positiva e un exemplo moito máis positivo do que se daba naquele entón. E polo demais, sei que o tema derivou a isto, que é moi habitual cada vez que non se quere falar dun tema, derivalo a outros para que se fale, pero a cuestión é que nós pensamos que as iniciativas que se preséntanse para mellorar as condicións de vida da veciñanza. Nada ten que ver a resposta que se nos dá, nada ten que ver, nin tanto cando se fala das actividades que se propoñen, que nada teñen que ver con estas, nin cando se nos di a cuestión do orzamento económico, que, por suposto, insisto e agardo que me contestes. Estamos convidados a participar na reunión na que se xesten os orzamentos, sí ou non? Porque non vale que me pidas que debe ter unha memoria económica, pero despois que nos dades o portazo cando estades tratando os orzamentos. Entón, a ver, ou arre ou xo, unha cousa ou a outra, pero as dúas, non. Entón, bueno, insistir, esta iniciativa é boa para a veciñanza. Non incorre en contradición con nada do que aquí se dixo. Suma, aporta. Non hai nada que poida decir por que isto non se pode intentar, por que non se pode levar adiante, porque non podemos sentarnos, falar e levar adiante unha iniciativa que pode ser boa para os veciños. E vos vindes que se con que no Castelo non sei que se hai outros roteiros, pois, bueno, é dicir, sumemos en todo caso, sumemos, pero non, pasamos o rol. Sabes por qué? Porque o propón o ben. Esa é a única razón. Derivou, bueno, o tema non fomos nós, que quen falou do que falamos foi porque o mencionache, nada máis. Nada, votamos simplemente e Toñín non está, entón temos un problema. Pero bueno, problema ningún. Aparte, está ben que se voto de calidade, pero podemos chamar a Toñín, hombre, igual que esperamos a que entraras ti, tampouco está mal que esperemos que se está aí un compañeiro, tampouco non sei, que non creo, hombre, chama, por Dios, que non creo que sea o momento. As urxencias son urxencias, entón votamos. Vale, a favor, BNG e PSOE, e en contra votamos o resto. 2, moción presentada polo BNG sobre o 25 de novembro. Un verbo desta lacra que afecta a toda a sociedade, posto que o 25 de novembro é unha data referencial para dar visibilidade e reivindicar as necesidades de incrementar e mellorar a loita contra as violencias machistas.
Na Galiza rexistráronse canda menos 55 feminicidios ou outros asesinatos a mulleres nos últimos 7 anos. O 2015 foi o ano con maior rexistro de asasinatos, con 13 mulleres asasinadas, das que 8 foron feminicidios íntimos no ámbito da parella. Mais do 60% destes asasinatos prodúcense no ámbito íntimo, o que dá unha dimensión da importancia deste, pero non se pode limitar a violencia machista á parella, posto que estaríamos deixando atrás outras casuísticas. Resulta moi alarmante e indica a necesidade de mellorar o marco xudicial o feito de que dende 2010 foran 11 mulleres asasinadas que presentaran xa unha denuncia previa. Grazas á loita de moitas persoas a prol da erradicación da violencia machista, avanzamos colectivamente como sociedade na visibilización, un camiño que tivo e ten un papel fundamental o traballo mobilizador, crítico e exixente de diferentes movementos de mulleres na Galiza e no mundo. A violencia machista contra as mulleres debe comprometer as institucións a destinar maiores recursos económicos, humanos e materiais para tal fin. Transformar a sociedade reducindo a fortaleza do patriarcado e superar todas as manifestacións de desigualdade e violencia que sofrimos as mulleres. Por iso traemos esta moción para solicitar ao Pleno da Corporación Municipal o seguinte acordo, que é instar a Xunta de Galiza a avanzar na concreción do Pacto Galego contra a Violencia Machista acordado por unanimidade no Pleno do Parlamento Galego 25 de xaneiro de 2017 a comezar por destinar o 1% do orzamento para 2018 a prevención da loita contra todas as formas de violencia exercida contra as mulleres, con especial atención a aumentar os recursos destinados á asistencia, protección delas e das súas crianzas, a mellora dos medios e recursos xudiciais garantindo que existan espazos diferenciados para as vítimas e agresores nas dependencias xudiciais, o acompañamento das mulleres en situación de violencia machista durante todo o proceso e a súa atención por parte de persoal con formación especializada. Segundo, instar a Xunta de Galiza a cumprir e avaliar o grau de cumprimento da normativa recollida o abeiro do Decreto Legislativo 2/2015 de 12 de febreiro, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galiza en materia de igualdade, con especial atención tamén ao desenvolvemento e cumprimento do recollido na Lei 11/2007 do 27 de xullo para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero. E tamén comprometer o apoio da corporación ás mobilizacións locais e nacionais que desenvolven as organizacións feministas galegas contra a violencia machista os 365 días do ano. Recordamos para que dende a Xunta de Galicia se siga avanzando na procura de todas as garantías necesarias para que na atención ás vítimas de violencia de xénero haxa unha atención personalizada, áxil e coordinada, garantindo a súa privacidade e, sobre todo, que é o máis importante, a súa dignidade. Como ben sabedes, o día 9 de marzo deste ano, o vicepresidente da Xunta de Galiza presentou no Senado as achegas aprobadas no Parlamento de Galicia por unanimidade de todos os grupos políticos para o Pacto de Estado contra a violencia de xénero. O Goberno galego considera que hai que seguir actuando e dando pasos para ofrecer a mellor resposta ás vítimas, mellorando os medios e os recursos. Recursos como os que se están levando a cabo, entre eles, simplemente decir que levouse a cabo no pleno do Observatorio Galego para en contra da violencia de xénero este pasado 10 de xullo, no que se aprobou o Protocolo de Coordinación e Cooperación Institucional con propostas para sensibilizar en violencia de xénero e protocolos de actuación, sobre todo no ámbito educativo, sanitario e no xurídico, que son os máis importantes para poder loitar en contra disto. Recursos como a prevención e a detención precoz a través dos servicios sanitarios de atención primaria contrarrestados cos servicios sociais, ou como na introdución na escola de contidos obrigados en educación afectivo-sexual, igualdade e violencia. Creo que todos entendemos que hai que empezar dende unha base, facer un seguimento hasta chegar, por desgracia, ao límite que sería o amparo xurídico e a atención psicolóxica, que é unha das ferramentas que
que por desgracia hai que utilizar máis, non? En resumo, todos estamos de acordo en que para loitar contra esta lacra son necesarios incrementar e fortalecer recursos e, sobre todo, mellorar o procedimento das axudas económicas, como as que o Goberno galego está facendo un aumento do orzamento do 23% no programa de atención psicolóxica especializada para as vítimas e para os seus fillos, nun 20% en materia de igualdade e un 81% adicado á loita contra a violencia de xénero, que quere decir que Galicia está á cabeza do Estado no que no incremento dos orzamentos ao longo deste 2017. Lóxicamente, nos vamos a apoiar todas as iniciativas, vamos a seguir loitando, vamos a instar a Xunta que siga traballando a prol desta lacra, aumentando, como ben decía ao principio, todos os recursos, dende os da educación hasta os do seguimento, amparo ás vítimas, estánse facendo que dende que as vítimas que teñan un trato personalizado, como decía ao principio, desde a administración pública, que sea solamente unha persoa que leve o recurso desta vítima, que non teña que pasar por distintas administracións para que, como ben decía unha vez, que non teña que andar bailando dun lado para outro, porque iso penso que é o que máis desafecta. As vítimas si denuncian, o que pasa que, claro, é iso, hai que poñerlo fácil. Penso que nesto estamos traballando de arreo. Por todo isto, nos vamos, lóxicamente, a votar. Todos os partidos políticos temos que estar a favor desto para erradicar este mal desta sociedade, e vamos a votar a favor desta moción. Engadir tamén que o Pleno do Parlamento Galego acadou este acordo por unanimidade froito das cesións por parte de todos os grupos, tamén do noso propio grupo, sobre cuestións que deben ser prioritarias para calquera goberno, como é o combate da violencia machista. Unha das nosas reivindicacións tamén foi que, desde entón, o compromiso de levar a práctica esa suba nos orzamentos, por iso pedía a propia moción pon que se suba no orzamento o 1% no 2018. Dicir que, segundo os datos do terceiro trimestre, a 30 de setembro, a partida de protección e apoio das mulleres que sofren violencia de xénero ten a execución do 53%, 53,82%. Polo que os programas, os orzamentos, nos orzamentos na súa execución é onde se ven as prioridades de cada un dos gobernos. Se esas partidas se teñen aí, hai que utilizalas, e non só utilizalas para nos casos extremos, senón tamén para prevención, para educación, para da sociedade e sobre todo para a protección. E tamén hai que ter en conta que, por exemplo, se es que se suben determinadas partidas, pero que hai outras, como as accións para a igualdade, protección e promoción da muller, que acumulan recortes durante estes últimos anos, como é no caso de 219 millóns de euros, co 41% da execución. O que decías, menos do 50%, a min dame que máis do 60% deste orzamento estáse destinando para as axudas económicas. O sea, teño os datos de todo, pero eu penso que o fin da moción é que entre todos instemos para que se siga avanzando, e inda que a mí me pasan os datos de que no 2012 pois un orzamento de 12.980 euros, no 2016 14.300, no 2017 15.600, é dicir, a tendencia é a suba, ao incremento. O sea, que nos vamos a estar sempre, non vamos a loitar ahora aquí a pelexar entre nós por unha moción con cifras. O que pedimos está claro na vosa moción e nos estamos completamente de acordo para que se siga avanzando, se sigan aumentando os recursos e os presupostos. Entonces penso que bueno, estamos todos de acordo con este tipo de mocións, ben que lle apoñades vos, que apoñamos nós tamén. Nos vamos a votar a favor. Proe a adhesión ao Protocolo Xeral de Actuación entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para fomentar a implantación e fixación de empresas en Galicia mediante a creación da iniciativa de concellos do Inclusión Galicia. Un protocolo xeral de actuación entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias, na que están representados todos os grupos políticos,
para fomentar a implantación e fixación de empresas en Galicia mediante a creación desta iniciativa de concellos do Galicia. Do que se trata de impulsar medidas que favorezan e fomenten a implantación e fixación de empresas precisamente aquí no territorio galego. Con ese objetivo, resulta determinante o establecemento de determinados incentivos que se están promovendo desde a Xunta para que as empresas non teñan dudas de que quedarse en Galicia ou virse a Galicia pode ser positivo. O compromisos dos concellos, neste caso, sobre o imposto de bens inmobles, unha bonificación potestativa de ata 95% en actividades económicas que sexan declaradas de especial interese ou utilidade municipal. No imposto de actividades económicas sería unha bonificación de ata 95% en actividades económicas que sexan declaradas tamén de interese de utilidade municipal. No de construcións e instalacións e obras tamén sería o mesmo, unha bonificación ata 95%. Pola de prestación, tasa de prestación de servicios urbanísticos o equivalente, sería a non suxeición a esta tasa dos autónomos a empresas que soliciten licencia ou a verificación a posteriori de comunicación previa para levar a cabo a súa implantación no término municipal. Na tasa de apertura de establecementos sería o establecemento a non suxeición a esta tasa dos autónomos a empresas que soliciten licencia de apertura ou verificación a posteriori de comunicación previa para levar a cabo a súa implantación. E o compromiso de resolver as solicitudes de obra maior nun prazo máximo de 30 días. En estes tres casos de IBE, IAE e oicio, o 95% sería pola creación de máis de 20 postos, o 75% sería entre 11 e 20 postos, e entre 50 ata 50 sería o 50 sería pola creación de ata 10 postos. Estas medidas terían un carácter, por supostos, de 3 anos, sin só. E a Xunta, o compromiso é que, sobre todo, unha discriminación positiva nos concellos que pagan isto, que se adiran a este protocolo e que levan a cabo as medidas, unha discriminación positiva a favor daqueles concellos solicitantes de subvencións que poden significar o 20% do total, cousa que non é cousa menor. Quer dizer que todas as subvencións que se pidan nesta consellería van ter un incentivo como mínimo do 20% a estes concellos que se adiran. E ademais crea unha marca territorial asociada, esta da que falamos, todos os concellos adheridos a este protocolo. Eu creo que é unha medida que é importante, que seguramente nun sitios máis que outros, pero creo que todo o que fagamos será pouco. A ver, xa o dixemos na comisión, esta lei é neoliberalismo en estado puro. É dicir, é unha lei que todas as cuestións que se fai, digamos, de cara a incentivar postos de traballo, e máis así se contempla na propia lei, están baseadas e fan referencia á lei de depredación, a famosa lei de depredación que está sendo tan tristemente de actualidade nestes tempos. A lei de depredación, como sabedes, o PP nin quixo avaliar, nin apenas desenvolveu a posterior no Parlamento. Esta lei de depredación, que é, digamos, na que está a lei de depredación, que, bueno, entendo que todos sabemos, é a que permite, por exemplo, a eucaliptización absoluta do país, o que permite explotacións como a mina de Touro, é dicir, é unha lei feita ad hoc para permitir iso. Bueno, pois ben, neste protocolo, nesta lei, faise referencia expresa a esa lei de depredación, é a que está na base desa propia lei. Como dicía, unha lei que se fixo sen ningún tipo de participación dos agentes sociais, dos sectores económicos, e sen unha diagnose daquela é a situación real da economía galega. Ten outra derivada a máis, que é unha lei que permite modificar outras leis para beneficiar a un tipo de sector económico moi determinado, que é o sector forestal e o sector extractivo.
branco en botella, ENCE, FINSA e a minería. A lei ten, lóxicamente, esos objetivos. Pero, bueno, aínda se cando menos se contemplase que se potenciasen outro tipo de sectores, teríamos que podería vir a máis. Insistimos tamén con a lei que denota a falta de planificación que existe na Xunta e na falta de compromiso para desenvolver un tecido industrial verdadeiramente apegado ao territorio e un tecido industrial baseado verdadeiramente nas necesidades e nos sectores productivos que temos aquí no noso país. E insistimos en que, ten consecuencias directas co avance de ENCE de minerías como a mina de Touro. E digo isto porque é tremendo que en concellos como Soutomaior, que vimos de padecer dramas coa eucaliptización, e que estamos agora cun problema tremendo polo tema da ausencia de auga, que, creo que é importante, que fixemos ademais un acordo plenario de todas e todos, un chamamento para que a Xunta de Galiza modificase esa política forestal, creemos que hai unha certa contradición. Entón, polo tanto, nos, no que esta parte desta lei, máis alá de que poida haber algún tipo de iniciativas que, que se poidan ter en conta, esta parte desta lei creemos que debe ser enmendada. Debe ser enmendada, insisto, porque sabemos os problemas que está a provocar a eucaliptización do país e incidir nisto, ainda que, non ten por que ser exclusivamente neste concello, pero sí que sabemos que pode ser neste concello, pois que pode ter problemas. Por lo tanto, nós o que pedimos, o que imos pedir é que, como sabemos que estas cuestións son contraproducentes, non directamente perigosas para o noso concello, propoñer unha emenda a esta moción, que se incorpore no punto segundo o seguinte, e leovos. En relación co protocolo, con independencia... Perdón, non, disculpade. Debemos demandar da Xunta de Galicia e FEGAM demandar maior responsabilidade da Xunta de Galicia na atracción de empresas e investimentos con planificación, obxectivos e compromisos orzamentarios no tecido industrial e empresarial galego, que reconsidere a súa lei de fomento de implantación de iniciativas empresariais de Galiza polos custos sociais e ambientais que está a producir. É dicir, o primeiro punto que está encamiñado a tratar de mitigar e a atenuar o problema da minería extractiva e da eucaliptización. Eu creo que é un punto no que podemos estar de acordo, porque hai ben pouco deste Concello saiu unha iniciativa para instar a Xunta de Galiza a que modifique a súa política forestal. Outro punto que eu creo que tamén podemos compartir, demandar máis recursos e medidas para que os concellos poidan facer un desenvolvemento local real, é dicir, que podamos centrarnos, que teñamos recursos para centrarnos nos nosos sectores productivos. Terceira medida, concretar o apoio económico da Xunta de Galiza aos concellos que se comprometan nas obrigas fiscais, é dicir, que os concellos que asumamos eses compromisos, que teñamos un apoio económico concreto e que así se especifique. E, por último, eu creo que tamén é de xustiza garantir a non discriminación àqueles concellos que non asinen, basicamente porque senón non estaríamos ante un protocolo, senón ante unha chantaxe. Entón, nos creemos que con estas modificacións votaríamos a favor desta iniciativa porque creemos que atenúan a parte, digamos, que pode ser máis perigosa para o Concello. Non vamos a votar a lei, non? Da que ti falaches, que podes estar de acordo ou non, ou que queiramos. Aquí traemos un protocolo de actuación simple e concreto, non? Que foi aprobado pola FEGAN e a Xunta. A FEGAN están representados todos os grupos políticos, sabes, e foi asinada por todos os grupos políticos e pola Xunta de Galicia. Que vos queredes outra cousa? Bueno, presentades unha moción neses términos, non? E o debatimos e o falamos, pero o que traemos en concreto é adherirnos a este protocolo. E é que ou nos adherimos ou non nos adherimos, porque senón non nos vai a valer de nada o que a Xunta nos teña en conta seguramente cando menos polo tema cando pidamos a subvención.
Por lo tanto, eu creo que, a mí pareceme ben o que ti propós, pero eu creo que iso debe ser nunha moción aparte, e agora aquí o que temos é que se nos adherimos ao protocolo ou non nos adherimos a este protocolo. Eu creo que isto foi o suficientemente debatido na FEGAN, donde hai representación dos 3 grupos ou dos 4 grupos políticos máis importantes de Galicia, e ademais con bastante peso por parte de todos os grupos políticos, e foi asinado por todos eles. Por tanto, eu non poño en duda que se a FEGAN, todos os grupos políticos asinaron este protocolo, pois, hombre, a mí me parece que é o suficientemente importante como para que nos adhiramos simplemente, e ademais aquí non fala no protocolo, non fala nada da lei, nin fala, só fala pois dunhas bonificacións de IBI, de construcións, de tasa de apertura de establecementos, do compromiso, non fala nada da lei, non é? Por lo tanto, eu creo que o protocolo é concreto e conciso, por eso eu creo que se todo o mundo firmou é porque é concreto e conciso, e non hai motivo a desconfianza, non? Senón, supoño que algún dos grupos políticos non o verá asinado, e por eso eu defendo que nos adiramos. Se vos decides outra cousa, pois me parece moi ben, pero se queredes que despois lle poñamos algún tipo de cousa, bueno, pois, oye, mediante presentades unha moción e a vemos e a discutimos, non? Pero eu creo que esta, sinceramente, o protocolo nos adherimos ou non nos adherimos. Non podemos, porque senón non nos vai a valer de nada a adhesión, porque isto é un protocolo, un convenio cerrado, no que xa o asinaron por lo menos os nosos representantes. E os vosos representantes tamén o asinaron, vamos. Sí. É a cuestión de empregar argumentos técnicos para propostas políticas. É bello iso. A cuestión é dicir, hai unha proposta que se vai aprobar neste pleno, e que hai o primeiro punto que se sume ao protocolo, e nos propoñemos engadir como segundo punto para que, basicamente, para ser coherentes co que lle dixemos aos veciños ao longo deste tempo. Eu, desde logo, esa é a nosa intención. E simplemente que o primeiro punto sería adherirnos, pero demandar da Xunta da FEGAMP os puntos que ven de facer. É dicir, creemos que, coas situacións que temos, e que sabemos que hai determinados puntos que son, bueno, igual temos esa sensibilidade, sí, pois témola. A vida conta das situacións que temos, e creemos que a lei de depredación na que insistimos está baseado ese protocolo, e ademais se coñeces o debate que houve na FEGAMP, foi un dos eixos centrais, o da propia lei de depredación. Entón, nós creemos que o problema de eucaliptización é un problema serio, creemos que se debe abordar, creemos que está detrás esa lei, creemos, non é algo obxectivo, está detrás. Entón, creemos que gaña, é dicir, a adhesión, aqueles aspectos que poden ser beneficiosos para o Concello, pois teríamolos garantidos, tanto en canto nos sumamos, pero creemos que tamén facemos un posicionamento que eu creo que é necesario, e máis nun Concello como noso. Nos, se se incorpora este emenda, o sentido do noso voto vai ser positivo, no caso contrario, nos sabemos que as posibles cuestións que poidan ser a máis non vamos ser nós que entropezamos, por lo tanto, absteríamonos. Pero insistimos, creemos que é unha cuestión de compromiso e de coherencia co que lle estamos dicindo aos veciños incorporar este punto. Pero bueno, e eu creo que aquí non estamos mezclando ningún tipo de ningún tipo de política, nin de simplemente así nos adherimos ou non, é un protocolo que nos transmite a FEGAN. Iso que se queremos máis cousas, pois bueno, pois as trataremos noutra moción ou como sexa, pero isto vale. Estimo, non se xa dicimos, en todo caso, se non se incorpora, entendo que o goberno local non permite emenda. Non aceptade esa emenda. Nos o que vamos a votar é a adhesión ao protocolo xeral. E nos propoñemos unha emenda que entendo que vos non aceptades. Nos propoñemos que se queredes que propoñades de outro xeito, pero non neste momento de adhesión ao protocolo. Porque non sei as consecuencias que pode ter, e, por lo tanto, non vayamos
a facer algo que non debemos. En todo caso, bueno, nos enmenda, creíamos que é positiva, en todo caso, é dicir, o protocolo non é un protocolo aséptico, é dicir, non se trata de decir isto, ter debates, bueno, un protocolo político. É dicir, non iso de que parece aquí a política unha cousa, este protocolo está feito, pois, un acordo entre grupos, e, lóxicamente, un debate político. Non se mete a política e a debate político. E nós, pois, exactamente, creemos que se enmenda, primeiro, ven ao caso, e segundo, creemos que mellora e que se adapta ao Concello. Se vos credes, non permitides a nosa emenda, non aceptades esta emenda, bueno, nós abstémonos. Gustaríanos que a tiverades incorporado, unha vez máis vemos que non, polo tanto, o noso voto vai ser a abstención. No momento en que se acordou por unanimidade na FEGAN isto, por eso digo que creo que sería reiterativo. En todo caso, pois a moción é adherirse ou non ao protocolo xeral de actuación da Xunta, nos vamos por suposto, a votar a favor porque somos os que atraemos. Abstención, bloque de PSOE e a favor. Bueno, pasamos. Punto quinto é dar conta ao seguimento orzamentario do primeiro, segundo e terceiro trimestre. Bueno, téndelo foi remitido, supoño, non? Todas as dacións en conta. Foron remitidas todas, non? O seguimento orzamentario do primeiro, segundo e terceiro trimestre, que, como podes ver, pois cumprimos coa regra de gasto e coa débeda pública. Damos conta dos expedientes de modificación de crédito 5 e 10 por transferencia de crédito e da 6, 7, 8 e 11 por xeración de créditos, pois por novas subvencións. Tamén atendes todos no vosso poder. Damos conta do informe de morosidade do segundo e terceiro trimestre, que o informe de morosidade, según nos di a interventora, a deuda sigue sendo cero, non debemos facturas tampouco. Damos conta do período medio de pago do segundo e terceiro trimestre. Sabedes que no segundo trimestre, tamén o tendes por aí, son de menos 12,5 e o terceiro son menos 15, me parece, sí. As líneas fundamentais do orzamento 18 tamén non é o que é elaborado pola interventora e son as líneas xerales que non, vamos, que é para cumprir, pois, como sabedes, coa lei que a todos nos gusta moito, e damos conta tamén da adjudicación da liña 1 de investimentos do Plan Concellos, que tamén nos tendes, me parece, non? Da liña de investimentos, téndelo todos, e pasamos, se vos parece, dime. Primeiro, é absolutamente imposible que un grupo desta corporación poida analizar cun mínimo de seriedade esta documentación cando a recibimos con 15 horas de antelación. A cuestión, eu xa sei que aquí hai, bueno, ao final a culpa é sempre dos funcionarios, aquí é unha cuestión de que, pero que a realidade deste Concello, para as persoas que fomos elexidas democráticamente e que tratamos de levar coa maior dignidade e de cumplir coa palabra que lle demos aos nosos veciños, é que aquí a documentación das xuntas de goberno, que debería ter 10 días despois da xunta, estamos recibindo cada 3 meses. Que a documentación que temos para o pleno, en moitos casos, reciben un día antes. Que temos acceso á documentación esencial, que vimos aquí a ver a documentación esencial, que temos dereita por lei, e que non podemos consultala no seu momento, a pesar de que temos dereito. De que temos dereito tamén ao local do Concello para que os veciños poidan vir aquí e dirixirse se o consideran os grupos de oposición, porque teñen tamén dereito a iso,
e porque así se establece na lei, é que tampouco podemos facer iso. Que as iniciativas que presenta o BNG en moitos casos nin sequera se tramitan, que se aproban resolucións neste pleno con incorporacións do BNG e que despois é como se non se dixese absolutamente nada. Que solicitamos información que se nos debería dar nun prazo que está marcado por lei e tratamos de ser absolutamente comprensivos os traballadores, porque nós, a diferencia de non consideramos que a responsabilidade sexa dos funcionarios e que tardamos en ocasións semanas en poder consultala. Que vimos o día antes de modificacións de crédito haber expedientes nos que se basea esa modificación de crédito e que temos dificultades para poder velas nese momento. A situación é que nós podemos entender que haxe dificultades no funcionamento dos concellos, pero insistimos, para nós non é responsabilidade dos funcionarios. E se o é, este grupo de goberno algunha responsabilidade terá en que os grupos da oposición estemos nesta circunstancia. En que estemos nesta circunstancia. É dicir, creemos que en democracia persoas debemos poder realizar a representación dos veciños cuns mínimos. E son mínimos que, de verdade, creo que estamos sendo absolutamente comprensivos, que tratamos de que haxa cuestións, que fagamos colaborar con todo o mundo, e se hai unha cuestión puntual nunca poñemos un pero, se hai unha cuestión que de verdad obedece a unha demora puntual, porque pode haber carga de traballo, un funcionario tamén, é que haxe un funcionario que poida ter, a todos nos pasa, pero que vamos a ver, aquí o que está pasando é outra cousa, aquí o que está pasando é un xeito de facer, de que intentamos facer a nosa oposición e que nos atopamos continua e sistemáticamente con este tipo de trabas. E insisto, eu vai por diante o meu recoñecemento a todos os traballadores deste concello, sin excepción. O meu recoñecemento a todos eles. Ahora, digo eu, este goberno algunha responsabilidade terá en que a situación administrativa, cando menos para este grupo, sexa a que é. Así é imposible facer oposición fiscalizando o traballo co mínimo rigor. Non se pode. Non pode ser que teñamos o avance dos orzamentos e cuestións que estén ali, que se están solicitando, que nos enteramos dun día para outro, que se van ou con 2 días de alteración, e que nos meten a documentación toda a presa, que nos pasa despois que no primeiro, porque é algo que é un xeito de facer, é que no primeiro pleno de organización deste concello se introduciron 9 puntos con toda a súa documentación a 24 horas no primeiro pleno deste mandato. Eu, de verdade, cremos que isto non cumple cos mínimos obxectivos que debe ter unha institución que se poida chamar democrática. E instamos ao goberno e que, por favor, na responsabilidade que ten como responsables directos da xestión, tamén a xestión administrativa deste concello, que se poña unha solución a isto. Porque, de verdade, non é un caso puntual. É unha cuestión sistemática. E, de verdade, 7 puntos de accións contra de informes que cando se lee? Cando? É dicir, que non é viable. Non é viable. E, de verdade, intentámoslo todo. Por activa, por pasiva e por perifrástica. Chegamos aquí co tema do local para que os veciños poidan ter unha segunda opinión de outros grupos. Xa hasta se nos chegou a decir así que sí, pero despois dicese que non. A ver, é unha cousa de verdade que eu creo que os veciños que votaron a esta forza política non merecen ese tratamento. Creemos que non o merecen. E creemos que hai unha responsabilidade directa non dos funcionarios, sino deste grupo de goberno. Non facemos, nós claro que estamos moi orgullosos dos funcionarios tamén, por suposto, pero nós non facemos labores administrativas e desde logo eu non mando nin parar nin deixar de... Eu supoño que os funcionarios mandan as cousas cando teñen que mandalas e cando as teñen preparadas. Eu, desde logo, o que non digo é que non se manden, é que non se cumplan. Eu supoño que se están cumprindo a lei como se ten que cumplir. Supoño, quer dizer, que eu non fago as labores administrativas, desde logo, Entonces, pois, oye,
Eu non che podo dicir máis, que dicir, nós trabas, que eu sepa, dar órdenes eu de que poñer nin eu nin un concelleiro de poñer trabas, pois non é así, a verdad. Entonces, pois, bueno, ti discurso que queiras, e a verdade é que pero non estás colaborando da mellor maneira posible. Outra cousa que a veces pois non se pode cumplir, pero que non é desde logo porque desde a parte, digamos, do equipo de goberno se queiran poñer trabas de ningún tipo, porque é absurdo, é absurdo. Eu supoño que estamos sen robos e preguntas. Eu non estou opinando sobre vale. as dacións conta que, ata onde eu sei, creo que podemos opinar sobre elas, non se poden votar, non se poden debatir, pero sí podemos opinar. A cuestión é que, insisto, que se cumpla a lei para que teñamos un local non é unha decisión administrativa. É unha decisión política. Entón, a cuestión, iso está recoñecido na lei, e os grupos e os veciños de Soutomaior non teñen dereito a ter unha opinión dos grupos desta corporación porque ao alcalde Agustín Reguera e ao grupo de goberno do PP non lles dá a gana. É unha decisión política, non é administrativa. Onde está o carácter administrativo desa decisión? Entón, como esa é unha cuestión que eu creo que despois o propio funcionamento dos traballos do Concello pois terá que ter solucións. E habrá que políticamente implementar solucións. O que non é de recibo é que a maioría de veciños de Soutomaior que están representados nesta oposición, non nese goberno, a maioría dos veciños de Soutomaior votaron a esta oposición, máis veciños representamos esta parte esquerda da mesa que esa parte dereita, pois non teñen posibilidade de vir dirixirse neste Concello aos grupos que eles votaron libre e democráticamente. Entón, creo que hai cuestións, é o traballo que se ven facendo e que intentamos facer. Bueno, pois o mellor que podemos, e ademais, creemos que podes estar de acordo ou non. Pero creo que o traballo que fai o Grupo Municipal do BNG é un traballo constante, serio e rigoroso. Podemos estar de acordo ou non, fantástico como nós, noutros casos. Pero que traballamos e que intentamos facer o mellor que podamos, creo que está fora de toda dúbida. Agora, a cuestión é que nós hai momentos nos que non temos posibilidade. Non temos posibilidade de avaliar estas cousas. E por qué? Pois por unha propia dinámica no que, bueno, parece que son cuestións secundarias. Creemos que non podemos seguir así. E creemos que se obedece en moitos casos a decisións, non creemos. Estamos convencidos de que son decisións políticas. Como exemplo que acabo de poñer, mas tamén outros. Se queres, falamos. Supoño que foron pasados, non? Os informes. Esta mañá, sí. Os informes das resolucións. Si queredes, estásemos en papel, pero non fai falta. Os informes. Están no expediente do pleno. No pleno. Bueno, no pleno, por eso se pero meteron esta mañá. queredes que se sigan entrando en papel, siguen Pero entrando as en papel. dacións en conta tamén. As dacións en conta tamén, no mesmo pleno. A ver, non hai que entregalas como as comisións, ni eso, pero bueno, é igual. Vamos a pasar a robos. Entón, sí que pedimos que se volva o sistema anterior. Entonces, O sea, porque se en conta que queres opinar sobre unha cuestión. no, pero faise, pero quer dicir que a lei non o marca. Quer dicir, faise, pero a lei non o marca. En todo caso, eu creo que tampouco vamos a entrar en cuestións técnicas agora. Vamos a pasar ao punto 12 de robos e preguntas, se queredes. Que pasamos a robos e preguntas? Sí, informes damos dámolo por comunicado, non? É dicir, non, os informes. Están, farramos papel, estamos la lista. Vale. Ben, a primeira pregunta ten que ver co pleno anterior. O goberno local dixo que que Os investigaría... votes por escrito? Non, pero No. podo pasarcho. Ti, vale. Pois a anterior pregunta, a primeira pregunta ten que ver con a decisión do pleno anterior na que o goberno local dixo que ia ver o que pasaba coas alegacións que se fixeron a empresa Laya cando se fixo o recibo digamos do lixo, a actualización que había alegacións que nin sequera foran contestadas. Entón, queremos saber que se no pleno anterior se nos dixo que se iba a tratar ese tema, como está a situación e cal é a causa. Non se falou con a empresa Laya, non?
neste momento, bueno, pues, pido disculpas, porque non se, pero bueno, en todo caso, pido disculpas. Para mostra, un botón do que decía No, antes. hombre, Para mostra do que decía antes, un botón. Si as disculpas non valen tampouco... No, pues, aceptamos as disculpas absolutamente. O que pasa que, decir, son tantas que, decir, aceptamos as disculpas e pedimos, ademais, a disculpa, e no canto das disculpas preferiríamos eficacia. Segunda pregunta. Ten que ver Son alegacións que se enviaron por correo electrónico. Está no anterior pleno. A pregunta fíxese no anterior pleno. A segunda pregunta ten que ver tamén algo do anterior pleno, que houve unha incorporación da proposta do BNG a un recibo da feira, unha proposta do grupo de goberno que incorporaba diferentes modificacións ao mercado de venta ambulante. As modificacións do BNG, a pesar de que foron aprobados no pleno, non se enviaron e apareceron publicadas no BOP sen ese tipo de modificación. Na anterior pleno fixemos a pregunta, díxose que se ia modificar e dixemos que se ia modificar. Está modificado? Que diga a secretaria que... Tengo que verlo, non sei. Vamos ver, iso xa o dixemos noutro pleno. A cuestión é, saiu no BOP a cuestión da ordenanza de que a constatación do que estou dicindo. Mira, Entonces, un segundinho. Sabes o que pode haber pasado? Eu non sei, que eu teño que mirar. Pero no pleno ordinario estaba Elena e non estaba eu. Nos pasamos o expediente, non está Patricia, que eu, de verdad que os pido como cousa a miña, que se o queredes entender o entendades, pero hai unha cuestión, Marga, que no, eu o que non podo é, se teño unha persona que se va o día 5 de setembro e entra outra o día seguinte, da cual non vou a facer ningún tipo de comentario sobre a súa preparación. Eu o sinto, de verdade, é dicir, se volve a mandar o boletín, se fai o que queirades, pero de repente é atoparse unha secretaría sin personal. Eu non dou para máis. Entonces, o problema é que nos contratamos a unha persona no mes de xuño que estuvo durante 3 semanas preparándose con Patricia e no mes de setembro nos dixo que se iba a outra empresa. E a persona seguinte que había na lista, porque as dúas primeiras non podían, que estaban traballando, é unha persona que non ten ningunha experiencia na administración local, ten en outras administracións, pero non ten na administración local, e entonces é que se firman resolucións e despois eu me entero 10 días despois de que non se notificou. Entendes? É dicir, entonces o que eu vos pido é que se ademais a eso lle engadimos o feito de que está Elena nun pleno extraordinario, porque eu non estou, hai unha serie de cousas que se manifestan nese pleno e non hai ninguén detrás, de verdade, eu vos pido disculpas pola miña parte, pero de verdade que es que non podo facer máis. O sea, non podo facer máis. Eu, cando me atopei con esta persona que está aquí na secretaría comigo neste momento, é que houve un momento que dixen, bueno, eu pecho e voume. E que aquí que o Concello quede como queira, porque eu non podo facer máis. Non podo revisar absolutamente todo, nin podo estar absolutamente pendiente de todo o que pasa pola secretaría. Me é imposible, e así vos lo digo. Absolutamente razoable e ademais absolutamente... Entonces, eu os pido as disculpas Absolutamente pertinentes, razoable e absolutamente entendible. A cuestión é, eu estou absolutamente convencido e insisto, reitero os meus parabéns e digamos os nosos parabéns, insisto, no traballo que están facendo os traballadores. Isto nun debate sobre traballadores. Non é. É dicir, eu entendo que as circunstancias, eu son funcionario tamén, e que as circunstancias de traballo en moitos casos é moi diferente do que a xente cree. En moitos casos hai moitísimas dificultades para levar adiante. Eu que insisto que aquí hai un grupo de goberno que é o responsable de que esa plantilla persoal e que ese grupo de traballos funcionen de maneira adecuada. E non é de hai 6 meses para aquí o problema. Non é. Estamos falando de problemas moi previos, estamos falando dun xeito de facer dun goberno que ao noso xuízo provoca estas circunstancias. Neste e moitos outros casos que no seu momento falaremos. Neste e noutros. Pero a ver, por favor, aquí hai cuestións de que non, eu négome a que recaia a responsabilidade disto sobre os funcionarios. Se o dixemos varias veces, porque non é xusto con eles. Non é xusto. Aquí si se dixo nun pleno que había que modificar hai 2 meses que se envíe ao BOP, a Xunta de Galicia, a pregunta que estamos facendo,
que hai que modificar a ordenanza que se vende a aprobar da feira, porque se enviou mal. Estamos preguntando, modificouse no BOP saliu publicado? Ata nós onde sabemos, non. Enviouse. Pero lestes o BOP. Está modificado no BOP, no BOP, no. O BOP, non? Bueno, non sei. Entón, pasó el periodo de un mes de exposición en el BOP, eso fue lo que a mí no me notó. vamos a ver, pero de que estamos falando da primeira, estamos falando, Cristina, de que se enviou o BOP a resolución do pleno. Da primeira, La modificación da nueva, o sea, la nueva ordenanza. a nova ordenanza enviouse, certo, e apareceu publicada no BOP. E como dixemos, hai 2 meses, nesa ordenanza que apareceu publicada no BOP, non aparecían recollidas as emendas do BNG que foron aprobadas por este pleno. Pero que non son o pleno, porque non é unha cuestión administrativa, porque iso díxose na comisión. Na comisión, despois chegamos ao pleno, villamos cos deberes sin facer o pleno, e non foron os funcionarios, foi o grupo de goberno, porque tampouco estaba no propio documento que o grupo de goberno presenta ao pleno. E despois collemos, chegamos no pleno, e mándase ao BOP sin esa modificación. Pero a que vimos aquí o pleno, entón? E iso tamén é unha cuestión administrativa? Non, e despois chegamos aquí, faise unha pregunta para pedir explicacións, e cando hai que buscar, digamos, solucións a iso, pois pasa o tempo e non se fai nada. Enviouse esa emenda, a pregunta é, enviouse esa modificación, sí ou non? E se se enviou, pois pediremos o rexistro de saída. Enviouse, sí ou non? O que queremos saber. Pois non sei, bueno, pois esta Claro, é que non o nivel. sei, é que como chegou unha cuestión... É que claro, Pero vamos a ver, Cristina, dixemos hai 2 meses neste pleno se ou non que hai que modificalo. Vai firmado. Y no se modificó. Sí, ata onde eu sei non. Ata onde eu sei non. Es una cuestión administrativa. Como? Pode haber algún problema, hombre, que... É dicir, Pero esto- o sea, vai a comisión. Vamos a ver, vai a comisión. Da comisión ven, sen a modificación, o pleno. Do pleno vai... Non, pero eu creo que os veciños deben saber cal é o percorrido da emenda conjunta. Cuando para empezar, Que no firma era, ¿no? foi no 1 de setembro. No último pleno, sí. Pero entonces esa estaba aprobada definitivamente, ¿no? Entonces habrá que iniciar. No, pero eso non é un problema de mí. Eu, Vamos a ver. creo que a cuestión Eso lo tiene que hacer. a cuestión é eu creo que no, vamos a ver. A cuestión, eu creo que os veciños deben saber eu cada quen que lide coas súas culpas, eu aquí non veño a culpar a ninguén que eu non son nada, aquí as culpas de cada quen que a xestione cada quen. Eu quero decir que a cuestión é a emenda a famosa, explico o percorrido. Fíxose nunha comisión, para que os veciños creo que deben saber cal é a dinámica de funcionamento. A emenda famosa preséntase nunha comisión para que se incorpore. A comisión dice, sí, chegamos ao pleno, está sin incorporar. No documento presentado polo PP. Son os funcionarios que... Pero a ver, un segundinho. Pero vamos a ver, perdoa. Son os funcionarios os responsables de presentar os documentos do PP? Quen presenta os documentos ao pleno? Por favor, hombre, é que hasta aí podíamos chegar. Quen presenta unha moción ao pleno modificada? É dicir, a cuestión... Porque vamos a ver, a ordenanza aprobouse no mes de xuño. Estivo exposta ao público e cando non hai reclamación se entende aprobada definitivamente. Eu o que non recordo é ningún tipo de acordo posterior que modificara eso e supusera que non é, que entonces non se pode modificar. En todo caso, non, pero en todo caso que se dixo que se iba a ver no último pleno. Tomouse algunha iniciativa, lógicamente o que hai que aprobar de novo, o sea, habría que traer de novo, e por iso pensamos que vería este pleno esa ordenanza. Por iso pensamos que debería estar aquí e por iso facemos esa pregunta. Pero a publicación está ben, quero dicir, a publicación está como ten que estar porque o documento aprobado definitivamente. No, Marga, non. Falta modificación do BNG nese documento. Pero é que esa modificación non se podía facer porque xa estaba aprobado definitivamente. Que non, Marga, que non. Que non, creo que iso foi no pleno. A ver, que non, Marga, a ver, mirade. Hai unha comisión para aprobar as mocións dese... Isto como é aquilo de Larra, vuelvo esta mañana, non? Así, a situación é así. A cuestión é, hai unha comisión. Nesa comisión na que se trae esa modificación orzamentaria.
Nesa comisión, Perdona, esa modificación, perdón, que xa son, esa modificación do regulamento de venta ambulante. Non, nesa comisión propoñemos uns cambios que se aceptan na comisión. Por lo tanto, deberían ir incorporados ao documento do pleno. Ben, no pleno, eses documentos, decimos, non aparecen os documentos aprobados na comisión. Por lo tanto, pedimos que se incorporen. No pleno, volve a aceptarse por parte do grupo de goberno que se incorporen. Pero estamos falando do pleno do mes de xuño, entonces. Anterior, no pleno, cando foi o No, pleno? anterior no. No pleno no que se tratou, o pleno anterior, o pleno que se tratou. Foi no segundo dos orzamentos. No segundo, cando se tratou... É que eso é o que temos que ver, si ti me estás dicindo que foi no pleno anterior é o No, pleno de no, setembro. A ver. Claro, entonces a ver si nos entendemos. Preguntouse sobre este Ah, vale. É que Bueno, entonces hai que mirarlo. No pleno anterior... Es de xuño, non? 26 de xuño foi nese pleno. O que decimos é que o que dixemos no último pleno, no anterior, foi que, como saliu a publicación nova po trámite administrativo, seguiuse correctamente. O que non se incorporou nese trámite administrativo foron as propostas do BNG. Entón, despois... Bueno, non sei, Cristina, é dicir, a cuestión... Es igual, si al final... A cuestión si al final non é esa, estamos... Cristina, a cuestión é que... É que aquí estamos apretando unha cousa que non se leva. Silencio, a cuestión son dúas. Primeiro, queda igual a que vimos aquí, porque despois non aparece. E terceiro, chegamos aquí a preguntas no último pleno ordinario e dixémosvolo. Co cal contábamos con que esas modificacións volvesen ao pleno para, por fin, poder incorporar a proposta do BNG, que tiña que ver ademais cos dereitos das persoas que teñen, dos dereitos laborais das persoas que teñen os postos de venta ambulante. É que digo eu, é que o mínimo dice así, vais a poñer solución iso, pois verémolo e solucionarémolo. Foi o que se nos dixo. 2 meses despois, esa proposta tería que estar aquí neste pleno para solucionala e estamos agardando. Pero la culpa es de los funcionarios. Bueno. Hombre, pues mira, Veña. Manuel, yo sinceramente te lo digo, eso es una cuestión administrativa y te lo digo con toda tranquilidad. No, que no. Es decir, que vamos, no, o sea, y asumo mis culpas primero, totalmente. O sea, hai un erro administrativo. pues claro, hai un erro por no administrativo. meterlo en el... Ben, cien. sí, e ata aí entendémolo. E nós no pleno pasado, así o fixemos saber, ou non? Nas preguntas. Sí, agora, no feito de que ese erro administrativo se dé por consumado, e por suposto, entón xa queda así, e que o goberno non traia esa ordenanza aquí de novo, non é unha cuestión administrativa. Non o é. É unha cuestión de irresponsabilidade, ao meu xuízo, política. Porque iso sí que non é unha cuestión administrativa. O erro administrativo, entendémolo, absolutamente, e máis nas circunstancias nas que estades. Agora, que iso non veña de volta, sí que é unha responsabilidade política, sí que asumámola. Igual que, exactamente igual que a anterior. E que non ven, senón, a afondar naquilo que dicía antes. Que, ás veces, a sensación que podemos ter, os representantes dos veciños, é que, bueno, pues, isto non é serio. Este goberno non actúa con seriedade. Estes son os exemplos. Iso que queremos dicir. As cuestións administrativas que pode haber, bueno, pues claro que sí. É claro que hai os administrativos, é claro que hai traballadores que están saturadísimos, é claro que hai cuestións de traballo pues, que teñen a súa complexidade e que requiren o noso tempo para coller dinámicas eficaces, claro que sí. Agora, hai cuestións que teñen que ver con outras cousas. Vale, sí. Seguinte pregunta. Ten que ver co unha petición que nos fan con respecto a un camiño en Aranza, por onde está a zona da Casa Rural, que pode ser que está nun estado, pois, onde está a Casa Rural de Avanza. Deben estar estes días ali traballando. Bueno, pois o que nos pediron é que se ahora entonces, bueno, pois entón xa hai a resposta, porque a verdade que o estado no que estaba, por sabelo, era intransitable. Está metido dentro do proxecto eu creo que é do plan, non sei se é do plan Concellos, eu creo que sí. E eu creo que deben estar, vamos, se non está, eu creo que empezaron a traballar xa estes días por ali. Había nos orzamentos unha partida queremos ver para composteiros. Cal é o estado diso? Como estaban? Se compraron? Se compraron. Hai 2.000 euros para comprarlo. Sí, Estuvimos mirando precisamente a semana pasada para algunhas empresas para pedimos informes
en concreto va ser, se tiña alguna empresa que se suministrara, estamos en eso. Eu creo que quedará rematado, bueno, breve, moi breve. Falamos xa con Urbaser para que nos mandaran un informe por as empresas que conocían algunhas e nosotros estamos aí por son 2.000 euros que momentamente o precio. Ben, bueno, hai aquí outra que un pouco máis do mesmo, vou non facer senón como pregunta, como rogo. Ten que ver, bueno, é coa tema da actualización da web. Fanos chegar algúns veciños que está vendo, aí sí que é unha cuestión de quen sube as cuestións á web. A web? Sí, Paco. É un cargo de libre asignación. Entonces pediríamos que por aquí como rogo que actualice todo o que ten que ver coas actas, plenos e demais. Perdón, eso no, Eso somos nosotros. Eso no, o do tema das actas, aquí sí que son cuestións. Sí, pero lle mandamos nosotros, é dicir, ao final... Aquí hai cuestións que... Eso das actas, o das actas non. Aquí sí que hai cuestións que poden vender, é unha cuestión que non é porque non é máis normal que vemos las tendo organizadas, pero sí que algunha xente que as seguía e que as lía non lo fixo saber, entendemos se neste caso que poida ter que ver coa carga de traballo. En todo caso... Non é tanto coa carga, sino co feito de non ser as persoas habituales. É dicir, Silvia, que está ahora botándonos unha man en todo este tema, eu tratamos, e a veces se nos despista. Entonces, as mecánicas que estaban xa feitas, pues ahora, bueno, Begoña non, por suposto que non, pero ni siquiera a Silvia e a min a veces se nos pasa o tema este, pero vamos, non é outra cousa que esa, Eu de verdad que os prometo que a partir do 1 de xaneiro... Tamén quero dicir a todo isto que, hombre, cando se detectou que a persona que estaba aí pois non cumplía cos requisitos, pois tratouse de paliar en certa medida con outra contratación, pero, bueno, ainda así non é suficiente, probablemente. A cuestión é... non vou entrar nese debate porque non hai cuestión de... simplemente, a ver, son cuestións previas, hai actualizacións que son de moito antes, non son desta última etapa, con ese argumento que, digamos, envolve todo. É dicir, hai outras cuestións que son anteriores. En todo caso, tamén, outra cousa que nos fan chegar que subsiste é na actualizacións de documentos, sobre todo os urbanísticos que son de bastante uso, entón sí que axiliza moito, sobre todo para as persoas que se dixo tamén no último pleno, as persoas que adoitan traballar para efectos de peticións e demais, excepto que agora coa sede electrónica algúns poden avanzar algo, pero os documentos urbanísticos que se descargan na página web aforran moitísimo tempo as persoas que só terían que vir unha vez. Aquí no cante de vir dúas, e iso para facer solicitudes e para traballar documentos pois axuda moitísimo. Por iso creemos que tamén é importante, como dixemos xa tamén no último pleno, que estén actualizados. Pero, perdona, que agora sei que non te entendín ben que o que queredes que no último pleno, bueno, por unha banda, na página web, están actualizadas, os documentos das licencias actualizaronse finalmente. Pero xa hai unos meses. Non, no último pleno, cando nos estivamos descargando, por exemplo, non había, por exemplo, a petición da solicitude para o trámite de 15 días, este que se chama agora coa nova lei urbanística. Sí, estaba. Teríamos que vernos na comunicación que se nos fixo, non teño aquí o do outro día, tampouco, pero sí que o tería que revisar. En todo caso, a partir de xaneiro, unha vez que Patricia esté reincorporada, Silvia vai se dedicar fundamentalmente máis a todos estes temas da administración electrónica e de que todos os modelos, formularios, plantillas, etcétera, estén totalmente ao día. Pero hasta que non nos poñamos o día en secretaría non vamos a poder poñer o día a todo eso.